Adrián, vai abrir. Agora non podo. Eu tampouco. Debe ser teu pai. Estou a punto de pasar de nivel. Adrián, como che vai aí? Vouche tirar o trasto ese pola ventá. Se podes vir ata aquí, tamén podes abrir a porta. Estoute vendo. Estoute vendo, abres ou que? Que sorpresa. Xa pensei que non abrías. Esta maleta? Está moi ben. Ten moi boas vistas. Ainda que lle falta personalidade. Non lle deixarías decorar aberto. Bueno... Ai, estás facendo bigote. Sí. Déxame a min que teño práctica. Ah, non, prefiro ser eu. Ah! Mamá! Apareceu sen avisar, como fai sempre. Calquera diría que lle tes medo a mamá, Lucy. Oh, non sexas parva, non é medo. É pánico. É que estou na miña casa e quería pasar a fin de semana tranquila. E por que a deixaches quedar, Lucy? Que simpática, Sole. A ver, Lucy, perdoa, pero é que teño razón. Levas toda a vida queixándote de que mamá te agobia, pero nunca fuches quen de plantarlle cara. Pero que dis? Xa eu sempre fui moi rebelde. Claro. Así ti eras a boa. E tía guapa. Iso non é certo, eh? A guapa, a lista e a que facía as monerías. A ti dabanche caramelos e a min tirábanme cacahuetes. A ver, Lucy, non empeces a desbarrar, eh? Non desbarro, non. E no cole sempre igual. Que se Sole moi aplicada, que se Sole saca moi boas notas. Estábamos falando de ti e da tua incapacidade de enfrontarte a mamá, non si? Ois, Lucy, por que vos mudastes? Pois, por nada en concreto, foi un impulso. Ai. Hola, está listo Adri? Ai, ese é meu xenro favorito. Está a tua nai. Dame 2 bicos. Ti non tes chave ou que? Mamá, queres tomar un café? Como non lle dixeches que xa non estamos xuntos? Mira, é que non atopei o momento. Lucía, a tua nai, non tens que buscar momento ningún. Colle o teléfono, marca o número e dixe mamá, divorciámonos. Nos separamos, e xa está. Xa está. Dixeches de ti que te leaches con outra? Lucy, non é a miña nai. Vos pensades que son parva, non? Non. O café xa casa está, Mira, eu coñézote como se te parise, Lucy. E sei polo que estades pasando. Mamá. Pero ás veces hai solucións. Tomade. Que é isto? O meu testamento, se te parece. Muller, é un agasallo. E por que te molestaches? Porque son a tua nai e preocúpome por ti. Ou idesme negar que andades algo revoltos volos dous, Relax romántico. É unha fin de semana nun spa. Un par de días en remollo os dous xuntiños e volvedes como a novos. Verás, mamá. Hola, boa. Hola, e ti onde estabas? Correcheño, que grande estás. Xa logo podemos ir de marcha ti máis eu, Sí, bueno. Imos, papá. Aonde? Ao seu piso, seguro. Como sempre que me toco con el. Como que che toca con el? A boa. Están divorciados. Separados. Pero como se che ocorre non dicirlle a mamá que te separaches, Lucy?
Outra. Eu tamén me cabraría por unha cousa así. Xa lle dixen que me cambiei de piso. Se non sabe ler entre liñas, é problema dela. A familia está a probo e pro malo. Xa o sei. Por iso vou conto a ela e o malo conto a ti. E xa marchou? Non. Entón tan mal non lle sentou. Sí, sí que lle sentou mal. O que pasa é que di que hai que ver o lado boas cousas. Que ven sendo? Pois que a fin de semana esa que nos regalou é para 2 persoas. E como non a pode devolver, Sí. apuntouse a ir comigo. Estás te rindo? Non. Estás te rindo, porca. Non, Lucy, non. Xa che vale. Pero ti que levas aquí? Algo para o frío, algo para o calor, algo para a chuvia, algo para poñerse guapa. O típico. O típico non está, é o bañador. Eu vin que a idea de quedar co meu neto mentres ti e Mailo teu home marchaba desde fin de semana romántica. Castígame por iso. Ois, mamá, que se non che apetece... Claro que me apetece. Que pode haber mellor que estar ao lado dunha filla cando fracasa? Seria, mi cosita seria, no te creas lo que digan de mí. Déjame probar mi sincero amor, lo que llevo aquí en mi corazón. Mi cosita seria, no dudes de mí. Seria, cosita seria, no te alejes de mi vida. Seria, cosita seria, en mis ojos verás lo que siento por ti. Seria, mi cosita seria, no te llenes de celos por mí. Sabes que nunca podría defraudarte y hacerte sufrir. Seria, mi cosita seria, eres todo en el mundo para mí. Eres mi verdad, eres mi razón, eres el latir de mi corazón. Mi cosita seria, yo vivo por ti. ¡Ay, qué bonita! ¡Qué bonita! ¡Qué bonita! Pido molado da ventá. Só é unha cama. É o que teñen as fins de semana románticas, que igual que a tua nai non teñen por que saber que te separaches. Vamos estar botando en cara toda a vida, non? Xa veremos. Ah! Ai, que dental! E de afeitado. Viñeches depilada? Mamá xa está rapiñando. Isto eles repóñeno. Galicia, calidade. Entón, que tal a masaxe? Fenomenal. Héctor ten mans de ouro. Héctor, xa lle chamas polo nome. Como queres que lle chame? Apalpador? Pois houve un momento que pensei que che ia mal. Non parabas de berrar. Ya sabes que eu son así, expresiva. E ti, cando pensas manifestarte? Sobre a separación, antes ou despois os cambios emocionais acaban tendo unha manifestación física. É mellor se a escolles ti. Pois xa quitei o anel. Xa sei. Ponte de loira. Non, nin de broma. Ou mellor aínda, ponte de pelirroxa así como a mí. Non che gusta? A min non. Veña, Lucia, se un home chiño roxo caindo pola fronte. Que non, mamá. Habías estar ben. Que che digo que non?
Non aturo. Ponme dos nervios, ainda me quedan día e medio. Tampouco te queixes tanto que estás nun spa. Ai, De que me serves? Estou máis estresada que cando cheguei. ai, Lucio, o que tens que facer é pasar de todo a divertirte. Pero se non me deixa. Ti non sabes a vergonza que me fixo pasar hoxe. Que fixo? Ai, que rico. A tónica é boa para a malaria, que ten quinina. E a xenebra? A xenebra é boa para min. Héctor! Ei! Este é Héctor das mans de ouro. Esta é Lucinda, miña filla. Hola, Lucy. encantado. Chámome Lucy. Pues parecedes irmáns. Ai, que conto tes. Aproveita que está solteira. Bueno, acaba de separarse. Mellor para ti. Son as máis desinhibidas. Lucy, mira que este dos que te fai berrar, Bueno, é un mancho que teño que seguir traballando. Chao. Mamá, que faz? A próxima vez de ti tamén. Había tempo que non tocaba algo tan duro. Pero o tipo está bo ou non? Está, claro que está. Pero non por iso, mamá, ten que ir pola vida de bella verde. Pois, muller, xa non lle molestou. Sole, eu chameite para que me aconselles, non para que te rías de min. A ver, Lucy, xa cho dixen. Ata que non te enfrontes a mamá, a cousa non vai cambiar. Pero só xa me enfronto. Lucy, que faz? Espérate abaixo, que mando algo no bar. Sí, mamá, pinto a raia xa abaixo. Bueno, vale. Moito non me enfronto. Pero de hoxe non pasa. Hoxe cando? Mira, Sole, non me agobies ti tamén. Anda, falamos mañá. Mamá, isto non pode seguir así. Xa non son unha nena. Non me interrompas. Xa sei que non son perfecta. É que non sempre tomo as decisións correctas, pero asumo as consecuencias. Mamá, eu quero-te moito, pero deixa de mangonearme. Mamá, isto non pode seguir así. Non, hai que pedir máis viño. Eu refírome a nós. Eu xa non son unha nena. Tes razón, perdoa. Quero dicir, xa sei que non son perfecta. Herdáchelo É que do teu pai. O que sexa. Pero asumo as consecuencias. Eu non me quedou outra. A ver, mamá. Non sempre tomo as decisións correctas. E a que o sofre son eu. Xa bastante duro é como para que ainda por riba, ti. Mamá, que tes? É polo que dis. Pero se ainda non dixen nada. A mí pásame o mesmo, Lucy. O que? Deixoume. Ese cabrón deixoume. Sí? Mamá, tiña mozo. Pódelo creer. Lucy. Ai, Lucy, pero que hora hai? Ai, que máis ten? Ti sabíalo. Se sabía o que? Que mamá tiña mozo. Non. E quen é? Que sei, outro cabrón. Deixouna despois de 5 meses. 5 meses. Xa lle dura máis que a min. Botouse a chorar e todo, Sole.
Lucy, por que falas tan baixo? Por que non podo falar máis alto? Non ves que hora é? Ai, Sol, tiven que consolara. Que me ia dicir a mí? Eu consolando a mamá. Veña, mamá, non chores máis. Ningún home merece. Que era tan guapo. Pois mira por o lado positivo. Agora podes tocar o cu a masaxista sen remordementos. Ai, mamá. Que podo facer para que te sentas mellor? Imos de farra, Vamos, veña. Vamos. Corre. Mamá, agarda, mamá. Vamos. No me dejaré vencer ni por la gran tristeza en que me quedé, por estar ciego de amor y haberle hecho caso a mi corazón. Sabes muy bien que te amé y aunque me plantaste yo sigo en pie. Pues desde hoy estoy decidida a no caer más en juegos de amor y no me frustraré por tu vida, que mañana yo conquistaré a un gran hombre. Non sei, Sole. A verdade é que a noite non estivo tan mal. Así que tiña, mozo. Mira, ti se dixo algo, Será a súa maneira de protexerse. Facémolo todos, non? Ti agora tes vantaxe emocional sobre ela. Así que aproveita para facerte valer. Non creo que faga falta. Eu penso que desde hoxe deixamos de ser nai e filla para empezar a ser amigas. Alégrome. Que ben! Pediches o almorzo na habitación. Estaba incluído no pack romántico. Non estivo malo de onte, Non prefires froita? Ou algo de queixo? Non. Non sabía eu que me ia gustar tanto o karaoke. Na, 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 na. Deberías quererte algo máis, Lucy. Xa me quero moito. E deixaste levar pola depresión. Ti sabes canto bebiches onte? Bastante menos que a ti. Eu metabolizo mellor o alcohol. E estás te abandonando. E por qué? Por un home que non te quere. Mamá, eu sempre fun gorda. E non sei por que te empeñas en que non colla un bolo. Que faz? Ainda non me contaches por que te deixou Berto. Non me deixou, foi de mutuo acordo. Enleouse con outra, que sí. Non. É seguro que máis nova. O típico, como a tua irmá, igual. Bueno, igual non. O dela foi unha pena. O teu fixoche un favor. Cando a min non me gusta alguén... Desde cando? Dende sempre. Se non cho dixen antes foi por non amargarte. Pois podía seguir sen amargarme perfectamente. O que ti digas. Anda, imos que xa pasou o tempo. Non estou ben aquí. Lucinda, pode che dar unha baixada de tensión. Non sexas cría.
Sí, foi un parrús de nada. En canto me deu aire xa recuperei. E casa unas hai que saber usalas, Lucy. Se eu non quería ir, pero ela emperrouse. E non che dixo que non podes estar moito tempo? Que a mí esas cousas non me gustan. E ademais empezou a meterse con Berto. Con toda a razón do mundo. Pois non. Porque para insultar ao cabrón que me deixou por outra máis nova xa me sobrou eu. A ver, pero onde ti, mamá? Non acabaste sendo tan íntimas. Sí. Debía ser pola borrachera, porque pola mañá xa volvía a ser a mesma mandarica de sempre. Pero a mí non me pilla noutra, Iso que quer dicir? Que por fin lle dixeches todo o que pensas? Estás mellor? Sí, un pouco. Eu xa che dixen que saíses. Ti sempre estás dicindo algo. Pero agora vou falar eu. Fai a maleta, anda. Dixen que falo eu. Ti parece que vas pola vida como se fosen os teus dominios e todos nós os teus súbditos. E xa me tes farta, mamá. Farta de que me mangonés e de que me digas que todo o que fago está mal. Xa sei que non son a mellor nai do mundo. Perdóame, por favor. Bueno, veña. Ninguén é perfecto. Ti sí. Eu só quería chamar a tua atención porque, aínda que fago como que non, eu admiro-te, Lucy. Quixera ser como a ti. Lucy. Lucy. Que si lle dixeches todo o que pensas. Estás mellor? Sí, un pouco. Eu xa che dixen que saíses. Ti sempre estás dicindo algo. Pero agora vou falar eu. Fai a maleta, anda. Dixen que falo eu. Levaches un golpe na cabeza. Pero ti non calarás nunca. Mira que un golpe na cabeza pode ser cousa mala. Xa está, mamá, estou farta. Ai, eu tamén. Xa abondou de tanta auga. Vannos a ir escamas. Bueno, ti como non fagas unha esfoliación boa, estás aí, Mamá, hai algo de min que che guste? Pois claro. Tes un fillo que é un encanto. É unha chea de cousas, máis. Sabes que? Que? Vou facer a maleta. Xa te dicía eu. Xo sabía eu. O peor é que se emperrou en que sigo deprimida polo da separación. E quere quedar uns días aquí no piso comigo para darme apoio moral, sabes? Vou quedar na tua casa. Pero canto vas quedar? O que faga falta. Pois agora sí que non a botas nin con agua quente, Ai, non me fales de auga que xa me chegou co balneario. Mira, Lucy, non te ofendas, pero estáche ben. Vas de boa, de mártir, e claro, ao final, tragas con todo. Bueno, pois xa sabes o que di mamá. Hai que ver o lado positivo ás cousas. Sí, e cal ven sendo? Pero canto tempo queres quedar? O que faga falta. Mamá, falaches últimamente con Sole? A semana pasada. E non che dixo nada? É que me tiña que dicir. Ui, ela sí que está deprimida. É unha broma. Lucy, dime que é unha broma. Polo visto non te sentes realizada como muller. Pero como que polo visto? Xa ves? Marchou encantada de ir socorrer a súa filla máis independente. Ai, xa chegou. Mira que ben. Agora xa lle podes dicir o que pensas da vosa relación e esas cousas. Lucy, esta non xa perdoo. Oiches, non xa perdoo. Ala, déixote que terás que atender. Boas noites. Lucy! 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 Sole! Xa vou! Tantos tres. Sole! Abre, estou vendo por baixo da porta. Aí está. Ala, corta. Seguro? Sí, seguro. Todo. Ai, Adrián, ti non eras o que querías cortar? Ah, cariño. Sí. Sí.